pero aínda que Baldaio agora goza de protección ambiental, por desgraza, seguen a cometerse infraccións. Un dos motivos é que parte dos usuarios, e en xeral por descoñecemento, non por mala fe, teñen unha visión destes lugares como áreas recreativas e non como espacios naturais protexidos de valor ecolóxico moi alto, moi elevado, onde o que prima é o benestar do medio e dos seus habitantes. As nosas accións nunca deben ir acompañadas ou encamiñadas á súa molestia, senón todo o contrario. A Píllara das Dunas é un bo exemplo para entender o que Adán nos acaba de contar. Aquí vemos a nai e ao seu poliño de poucos días que andan a percorrer a praia en busca de invertebrados para alimentarse. As súas patas están situadas algo máis atrás do normal, unha adaptación para correr a gran velocidade. Desta pequena limícola apenas quedan pouco máis dun 100 de parellas criando no litoral da nosa comunidade. Está considerada vulnerable no catálogo galego de especies ameazadas. E tamén está en declive en toda Europa. Isto motivou que fose elixida ave do ano no 2019 pola ONG Save BirdLife, tras detectar que a especie perdeu o 70% da súa poboación nalgunhas áreas de España. Todo isto debido á perda de hábitat, a presión turística e condutas inadecuadas como levar cans ceibos ou o apisoamento das dunas. A Xunta aprobou en 2014 un plan de conservación con actuacións como o anelamento científico para facer un seguimento das poboacións ou estas gaiolas de protección aos niños, ás que non hai que achegarse. A Píllara precisa ecosistemas dunares ben desenvoltos e conservados, como este, para poder sacar adiante as súas postas, que fan nunha simple depresión na area con 3 ovos. Estes pasan totalmente desapercibidos pola súa cor críptica sobre a area, estrategia que seguen tamén os poliños cando se senten ameazados, xa que aínda non poden voar. Difícil distinguilo entre a area, verdade? Outra especie en clara regresión é a nebria das praias, que nos últimos 30 anos sufriu un descenso alarmante nas súas poboacións, debido fundamentalmente á limpeza dos areais e á masificación destes espazos. A xente de ciencia que a estudan consideran que debería estar catalogada como vulnerable. Unha chamada de atención sobre a delicada situación da especie é esta escultura de case 1 tonelada de peso, do artesán Fabián Laje, situada no Miradoiro de Santa Irene, con vistas ao espazo natural. Unha clara mensaxe en favor da súa protección. O seu hábitat son as praias con sistemas dunares ben conservados. A súa cor é claramente unha adaptación para camuflarse na area e pódense ver moitas xuntas, xa que son de hábitos gregarios. Aquí hai unha soterrándose ao pé desta planta. Recoñecedes a especie? O cardo da ribeira. E estoutra, a grama mariña. Con isto, deduciredes que anda polas cabeceiras das praias, pois sí, xa que se alimenta principalmente de pulgas de praia, polo que permanece sempre preto da zona intermareal, refuxiándose polo día baixo as madeiras e outros restos deixados pola ribazón, de onde saen pola noite a cazar. Xa vedes, outra vez incidimos no esencial deste recurso para o ecosistema, a mal chamada limpeza dos areais, que acaba co seu alimento e o seu refuxio. Non deixaremos de insistir, as arribazóns non son lixo, senón un recurso imprescindible para este ecosistema. O único que debería quitarse dos areais son os nosos residuos, como plásticos, cabichas. Iso sí que é lixo. Un exemplo claro da molestia que provocan accións como deportes acuáticos en control na lagoa, vehículos motorizados polas dunas e pola praia ou simplemente os cans soltos, un exemplo é o dano ás aves. Non é que se espantan e saian voando e se pousan noutro sitio, non, non. Estas aves acaban de chegar da súa longa migración de miles de kilómetros sen parar de voar e, exhaustas, fan a súa primeira parada aquí, para repostar, para alimentarse. Non lles queda un gramo de grasa. De feito, moitas pereceron no camiño.
non puideron resistir a dureza da migración. Pois sí, se as facemos levantar e voar dun lado a outro, algunhas non poderán resistir eses esforzos a maiores puidendo chegar a morrer. E nós pensamos que para a conservación da natureza as normas son imprescindibles, sí, pero o máis efectivo é o coñecemento dela, da natureza, que leva irremediablemente a adquirir a conciencia ambiental necesaria para respectala. Un dos propósitos deste traballo que estamos a ver.